A AMPA do Caramecheiro do IES número 1 de Ribeira decidiu unanimemente non enviar os seus fillos e fillas ao centro o próximo 23 de setembro, ao entender que non se cumpren as medidas de seguridade necesarias fronte á COVID. Demandan a contratación de máis profesorado para facer desdobres e menos mamparas. O alumnado do IES número 1 de Ribeira non acudirá ás aulas o próximo 23 de setembro, día establecido pola Xunta para o inicio do curso escolar en secundaria, bacharelato e formación profesional. Así o comunicaron dende a AMPA Caramecheiro, a AMPA deste centro, ao considerar que non se garante unha volta a clase segura para os seus fillos e fillas. Critican a xestión realizada por parte da Xunta e que tachan de deixadez, neglixencia, abandono de responsabilidade, pero sobre todo de desinterese absoluto pola seguridade e educación do alumnado. Este instituto de Ribeira é un dos máis masificados. Os pais destacan que se formarán aulas con 30 alumnos e mamparas que non garanten nen a seguridade nen o correcto aprendizaxe. Por isto piden á Xunta que contrate máis profesores. Non podemos traelos simplemente pola razón de que non están preparados para que volvan. É dicir, teñen neste intre non son capaces de conseguir dar cumprimento á normativa que se supón ten que cumprir unha aula para un alumnado de secundaria ou de bacharelato, onde ten que dar cumprimento a unha distancia de seguridade para ter garantías, e que é imposible. A solución que plantexou entre as poucas que se van dando é a compra de mamparas para, cando non sexa posible, manter esa distancia de seguridade, pero eso tradúcese, que significa isto? Eso tradúcese nunha aula con 30 alumnos, nun espazo realmente reducido, cheo de nenos, cheo de mesas, separadas apenas por uns centímetros unhas de outra e chea de mamparas. O sea, nin é posible comprar mamparas para todo o centro, todo o alumnado, pero que ademais é que non é a solución. Pais e nais queren que se garanta a distancia de 1,5 metro entre alumnos e que se permita ventilar sen derrochar a calefacción, evitar barreiras que supoñen as mamparas, limitar contactos e transmisión da enfermidade, pero, sobre todo, proporcionar unha atmósfera axeitada para a aprendizaxe. Apuntan tamén o sufrimento dos mestres, que sofren risco de transmisión multiplicado por todas as aulas ás que deben desplazarse cada hora lectiva que imparten, que sofren un ambiente laboral duro e complicado para levar a cabo a súa labor. Como AMPA, como nais, como pais, non podemos traer os nosos fillos, non poden volver. Non podemos expoñelos a unha aula ateigada que o único que vai a conseguir é que eses contactos que ata agora non tiñan se convertan en contactos de risco e que leven, neste caso, o risco ás nosas casas. Entón, polo ben deles e polo ben nosa, non poden volver. E queremos, lóxicamente, que volvan canto antes. Queremos unha solución xa, que deixen de marear, que tomen, por favor, que o único que teñen que facer é contratar profesorado e darlle os medios e os recursos que esta directiva leva loitando por conseguir darlle por fin o que precisa este centro que xa levaba anos xa ateigado e con unha necesidade clara e agora, lóxicamente, desborda xa. Dende a AMPA destacan o esforzo do equipo directivo do IES número 1, que está a traballar arreo para conseguir abrir o centro e dar comezo ao curso, pero apuntan que iso non é posible, pois non teñen os recursos necesarios para facelo, nin tampouco teñen respostas por parte da Consellería. Cansos de presentar solicitudes e de suxerir solucións e opcións a todos os problemas que xorden no centro, por moitas voltas que se lle dé afirman que todas as propostas abocan na necesidade de desdobres e máis profesorado. Xa levamos tempo, isto non é unha cousa de agora, levamos moito tempo traballando dende dentro con eles, buscando o xeito de darlle forma a esas instruccións tan pouco claras, porque están constantemente improvisando. Nos chegamos a dirección busca a solución e di, vale, teño que colocalos a 1,5 metros, teño este alumnado, teño que repartilos deste xeito, isto ten unha clara solución, é dicir, teño que desdobrar un grupo de nenos, teño que crear, polo tanto, outra aula e preciso de mestres para dar e impartir esas clases. Entón, por moitas voltas que lle demos, por moitos turnos que fagamos, que si veñen pola tarde, que si veñen pola mañá, que si... Sempre, ao final,
chegas á mesma solución, unha solución que xa a administración, neste caso a Consellería, sabe de sobra. O único xeito de garantir a volta ás aulas é tendo máis mestres para poder desdobrar e ter máis aulas. É o único xeito. A AMPA Caramecheiro do IES número 1 apoia enérxicamente a folga convocada polos mestres e secundada por toda a comunidade educativa para o vindeiro 23 de setembro.